Bueno, pues empezamos ya la Work en Pontevedra edición 2023 en, en el track de Show, en esta ocasión con una invitada muy especial, ya es casualidad que el año pasado me tocó presentar y también presente a Nora. Entonces, Nora Ferreiros es diseñadora gráfica y suele hablar de diseño y tecnología. Es gallega, pero no vive en Galicia y no acostumbra a hablar en gallego, pero aprovecha este año para venir y practicar, no solo este año, también el año pasado su charla fue en gallego. Así, ella practica y nosotros aprendemos. Este verano, hace 10 años que comenzó a trabajar como autónoma. Ahora mismo se le ha dado por empezar a estudiar grado de Historia, Geografía e Historia del Arte, aunque su intención no es dedicarse a eso. Hace ya 15 años que no vive en Vigo, pero no deja de ser Tim Patatillas. Os dejo con su charla, que es Contido se marca, cómo mantener a coherencia visual. Muchas gracias. Vamos ver se funciona o chisme aquí, porque na, na, primeira sala non funcionaba moi ben. Funciona. Moi ben. Pois, bueno, moitas gracias por estar aquí. Na miña chamo, ímoslo a, a falar de coherencia visual e de marca un boquiño. A ver que aprendemos. O relatorio divino en catro partes, un pouco para, para que saibades como vai, ainda que é corto, así que non vos perderedes. O primeiro que vos explicaré é que é isto da coherencia visual, porque é tan difícil de manter, supoño que se está desde aquí sabedes que, que manter a coherencia visual nos contidos, pois, bueno, ten as, cousas, as súas cousas. Como facer para que pase? Alguns consellos que, que fun acumulando destes anos como a diseñadora e que non, non son inventos, sino que son cousas que se repiten unha e outra vez e, e, penso que debería de ter en conta. O primeiro, que é a coherencia visual? Bueno, para explicarvos que é a coherencia visual, inventei eu unha definición un pouco rebuscada, pero que penso que, que colle todo o que é importante. A definición é esta. A coherencia visual, visual, para min, é, unha, é a relación lógica e predecible dos elementos gráficos que fai evidente a súa pertenza a unha mesma marca ou produto ou servizo. ¿Qué quiere decir esto? A relación lógica predecible de los elementos gráficos, quiere decir que las cosas que, que utilizáis para la parte visual de los usos contenidos, para el usuario que os ve, que os consume, tienen que tener un sentido. Quiere decir, cuando ves por ejemplo, pues te des un blog, que te des las imágenes destacadas, si te des categoría A y categoría B, y a categoría A siempre amarela, y a categoría B e siempre e vermella, a usuario. entende que os contidos de unha cor ou outro cor pertencen a diferentes temáticas. Entón, crea unha, unha cadencia e aí está a lógica. Se ti utilizas diferentes cores para cousas iguales, é confuso. Se, interés, se utilizas a mesma cor para cousas diferentes, é confuso tamén. De aí a lógica. E que sexa predecible. O que falla a coherencia visual é que o usuario, antes de que ti publiques cousas, como de desenvolveches unha lógica, xa saberá o, contido que lle interesa ou que quere ver que aspecto visual vai ter. Iso é o que consigue a coherencia visual. E todo isto eh, non só tedes, non só hai que construir a coherencia cos, cos elementos por separado, senón que que eses elementos sean recoñecibles como parte da vosa marca e tamén parte da coherencia. Cos exemplos imos entender mellor isto que vos digo. O primeiro exemplo é o típico exemplo de yo non soy Coca-Cola, vale? Non só é porque teña moitos recursos e moitos anos, porque hai moitísimas empresas que teñen moitísimos recursos e moitísimos um, eh, cartos e non teñen coherencia visual ou non tanta como sería esperable polos recursos que teñen. Pero Coca-Cola é un caso moi interesante porque a coherencia visual foi eh, o traballaron a moitísimo a partir de elementos moi sinxelos a base de repetición e de manterse coherentes. Neste caso, no caso da Coca-Cola, é sobre todo a cor, o logo que é moi recoñecible e o deseño das, das, das botellas. Si foi cambi... si que foi cambiando cos anos, pero manteuse dunha maneira moi moi igual, e so permitiu que a súa identidade deixe facer este tipo de cousas que isto é un anuncio, fondo dunha cor plana, un logo deformado de alguna maneira é un, é un texto que se poñe en un lugar concreto. Aquí, gracias ao traballo de coherencia visual de Coca-Cola, aquí podemos ver unha botella. Vale, imaginar que de que vai isto sen ter moito máis que poñer, vale? Isto é, é bueno, Coca-Cola é un bo exemplo desta coherencia visual. E por outra banda, aí, Por outra banda, damos este exemplo que é un pouco caso contrario. Esta é unha empresa que se chama Plátano Melón, E eles teñen unha coherencia visual boísima, pero non consiste na repetición tan sinxela como a de Coca-Cola, de feito, se vedes a súa uh, toda a comunicación que teñen, ou incluso os produtos, vedes a lógica é predecible pero non hai elementos gráficos que se repitan constantemente e se echan iguales. Non son as mismas tipografías, non son as mesmas cores, non son os mesmos productos, pero, sen embargo, teñen unha coherencia visual que vai dende a comunicación en redes sociais, que está aquí abaixo, hasta a fabricación dos productos. Todo parece que forma parte de, de plátano Melón. Non é o caso que vos quero como, que explicaré, porque é moi complicado este caso de como facer unha, unha coherencia visual se repetir repetido el mismo elemento gráfico constantemente, pero para que veáis que hay muchas maneras de entender y e de trabajar la coherencia visual y e que puede conseguirse. Evidentemente, los recursos juegan un papel muy importante aquí. El último ejemplo que os quería enseñar, este sí ya es más pequeño, más, más cercano a todos, esta es una moza que tengo un canal en YouTube, en YouTube de reseñas de libros. son as portadas de Youtube, según o tipo de contido que, que, de que vai o, o vídeo, pois teñen una, uns elementos gráficos dif diferentes. En o caso da súa canle, sí si que conseguiu unha repetición que consegue esta lógica e a predecibilidade, sen que sexa demasiado homoxéneo. Vale? E según o tipo de contido, estas son diferentes listas que la teno na canle, os, os elementos gráficos que ten son diferentes en tres listas, pero repetidos nos, nos contidos semellantes, como vos dicía co blogue, vale? Eh, sen embargo, seguidos ao seu Instagram, comete o erro que é bastante común, e por certo, eu son bastante deste equipo de, de, de facer eh, a coherencia visual, convertela en algo que se queda demasiado homoxéneo, vale? Os fondos son demasiado iguais, en todas as fotos sale ela, é difícil distinguir os contidos e ver que diferencias hai entre uns e outros. Isto é bastante común porque, bueno, no caso de bebedías de Coca-Cola, ten elementos moi sinxelos que se repiten, pero manteñen o ritmo e a frescura, pero é difícil de conseguir e pode pasar isto. E outra cosa que pode pasar, que é bastante común tamén, é que elaboremos os nosos contidos con cousas un pouco aleatorias. Non hai recoñecemento de marca en absoluto, porque non utilizamos os mesmos elementos gráficos que se repiten dunha maneira lógica e poda ser predecible. Aquí este un feed de Instagram, dunha mesma conta, isto isto que vedes aquí a mesma conta. Eh, bueno, non consegue ningún tipo de homogeneidade, ni coherencia, ni de lógica concreta na na parte visual, eh? Falamos aquí. E logo, bueno, tedes outros exemplos un pouco máis dispares ainda. Entonces, até aquí, para que vos fagades unha idea de que é a coherencia visual en que consiste un pouco os tipos que pode haber. Por qué é tan difícil de manter a coherencia visual, non? Sobre todo no caso de, mira, coi un acor, coi un logo, repito, repito, repito e pa diante, non? Bueno, o primeiro, o que non facemos nunca en ninguna parte de ningún proxecto é planificar. Se non te des unha estrategia previa de que queredes facer, que tipos de contidos, e que vai, sobre todo que vai diferenciar uns contidos de outros, é totalmente imposible ter a coherencia visual, vale? O segundo é a iteración. Que quere dicir iteración? é mellorar a, a estrategia que teñades. Non tirar abaixo desde cero cada vez que pensedes que non funciona ou, a, uh, ou bueno, facer cambios demasiado grandes non coller a estrategia que fixechedes e dicir, vale, imos pouco a pouco mellorando, porque conseguir esta que o usuario vexe as cousas predecibles e lógicas require de, de unha repetición, ten que haber unha esencia que, que está aí, non podes facer as cousas de cero, e tampouco podedes pensar que, se, que unha vez decidiste des unha estrategia, decidiste des uns elementos gráficos, e xa está. Isto pasa coas webs tamén, non? Fixemos a web, publicamos a web, nunca máis editamos a web. Vale, non funciona así, é cos co, eh, contidos, a parte visual dos contidos funciona da mesma maneira, vale? Tedes que ir probando e mellorando. Tedes que atar rutinas e, e, protocolos. Que, eh, cale a diferencia? Bueno, para que haxe unha repetición, ao final, ten que haber unha rutina. Tedes que facer cousas iguais durante un tempo determinado para crear esta coherencia, esta, esta sensación de lógica. Os protocolos que quero decir? Por moita estrategia que fagades, sempre haberá cousas que non pensades que, que, que terías que utilizar. Non? Pois unha noticia, ou algún tipo de anuncio, ou algún tipo de contenido extra que non forma parte da estrategia inicial. E tedes que procurar que ese contido tamén sexa coherente coa marca e sexe, eh, que, eh, que conteni, o que, contido pertenza á marca, vale? Que se identifique non sexa un pouco aleatorio. Entón, que pasa cando temos que que publicar cousas que non estaban na estrategia. Bueno, pues, se te pensado algunha cousa, isto eh, axuda a, a coherencia visual. E o último que o que tampouco facemos nunca e nos moitísimo. Se non priorizades e sintetizades é absolutamente imposible a coherencia porque simplemente non nos dá a olla para xestionar 500 redes sociais, 500 categorías de blog, 500 de todo, vale? Tedes que, si queredes unha coherencia visual, é necesario que escollades o menos posible, sobre todo se non sodes profesionais destas cousas, vale? Agora que sabemos como que como como por que onde cales son os problemas, onde fallamos, como pode cale unha maneira ou un exemplo de de lograr esta coherencia visual. Bueno. Este é un exemplo real dun proxecto que fixen eu, unha, eu fixen a identidade, vale? Unha identidade dun proxecto moi pequeno. É unha escola de teatro dunha vila de ao, ao, el preto de, perdón, de Barcelona, un proyecto muy pequeño de estas dos personas, chámanse Víctor y Alba, Ellos son actores, no son diseñadores, no fan marketing, eh, están bastante lejos de saber que na, nada de esto, y eh, bueno, tienen una, esta, este proyecto de escuela uh, de todas las ideas. Eh, en un punto dijeron, mira, necesitamos una pequeña identidad o alguna cosa que podamos utilizarnos para bueno, darle un poco de cara y ojos como solemos decir, ¿vale? Entón, dixen, bueno, imos a lo. Fixen unha entidade que é esta, esta é unha parte da, do documento que lles entreguei. Aquí vedes que eu definín eh, si as tipografías, as cores e as posibilidades de, de aplicación do logo sen, son as cores. É unha entidade un pouco máis complicada do que acostuman a ser as identidades básicas. Eu, eu a isto lle chamo unha identidade básica que son as que fago para xente bueno, que ten os recursos máis limitados, pero eu intento facer unha cousa o máis versátil que poida para que les podan utilizar. É o caso máis complexo de de xe dar co coherencia visual cando non hai unha persoa que sabe facela e ten que aplicar eh unha identidade. É clave para min explicarlles de cada elemento, non vos non non o vedes porque pois é moi pequeno, pero en cada elemento explico por qué, para qué. A tipografía, pois, só para que pon utilizala. En Títulos principales grandes y con muy pocas palabras, ese tipo de cosas, ¿vale? Cada elemento que hay para que esto parte de la estrategia. Es muy importante que todo que tengas, te, eh, todo que tedes, de vuestra identidad digáis, vale, ¿cuándo voy a utilizar esto? cándo esta tipografía? cándo estas cores? cándo non ¿Vale? aquí hai outras aplicacións do logo, por exemplo, eu quixen desde a fixe unha cousa que non consumo facer, que é separar o logo para que teñan exemplos de cousas que poden facer, vale? A meu traballo neste caso era darlles todos os exemplos posibles para que eles tiberan unha base que repetís, sobre todo. Entón, eh, chega o momento de priorizar. Eu cando lles preguntei, vale, vos que tipos de contidos xerades? bueno, de nós agora temos uh, un Instagram, os documentos que lles entregamos aos alumnos e cartaces. Pero quereríamos facer unha web, quereríamos facer un Twitter, quereríamos facer un YouTube, quereríamos moitísimas cousas. Digo, pero agora, que fa... agora de aquí en seis meses, que faredes? Ui, non, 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 no. de aquí seis meses isto. Vale, pois, o okay, que vamos facer é para isto. Cando queirades facer unha web ou queirades facer un Youtube, teremos que iterar o que está feito. ¿vale? Quere decir collero que xa está feito, o que ides traballando e ver como adaptamos. Pero non hai máxias de facer unha identidade máis básica, non hai máxia, máxia, de que eu poda pensar todas as opcións de contidos visuales que se poden facer coa identidade e darlle solución para todo para que falla, fagan dende o principio unha coherencia visual. Imposible, vale? non se pode. Entón, comenzamos por aquí, eu analicei o Instagram que xa tiñan. No seu Instagram tiñan dos tipos de contidos, basicamente, eh, con todo o que fixen, o sea, con todo que o que analicei. O primeiro eran fotos, basicamente suben fotos, algún vídeo e tal. Entón, collín unhas, unhas cantas fotos e dixen, vale, como podemos aquí aplicar a marca? Pois pues, vale, teñen as fotos que son o fondo máis oscuro, as que teñen fondo máis claro e a que teñen fondos demasiado complicados para por o logo por encima e que se vexa adecuadamente. Vale, aquí tens dois exemplos. Isto foi acompañado dunha explicación, unha reunión e tal, eh? Teño un vídeo, pues, é un vídeo, sí. Eh, e logo fixen aplicación de marca de auga por si fora necesario para outras, outras cousas, que foi un pouco un extra. E outro tipo de contidos, o protocolo. ¿vale? Cousas que nunca te, normalmente non publican, pero a veces pasan cousas como pandemia, se tens que anunciar cousas, vale? Pois pues eu fixenlle o protocolo. Cando teñades que anunciar cousas, basicamente a tipografía e o logo, se quere despoñer unha foto de fondo, pois pues, que cuadre un pouco, vale? Este é o caso do protocolo. E outro tipo de contido que tampouco teñen moi a miúdo é de publicar cousas. Por exemplo, se comeza o curso ou que sexa, pois... Pues, eh, pois algún tipo de contido así, pero bueno, fixen veo porque probablemente utilicen esto e non necesiten máis cousas, vale? Como vos decía, rutinas, que é o das fotos, e protocolos. Outra cosa que teñen que utilizar este é purísima rutina, que son a documentación. Utilizan bastante, sempre a imprimen eles na súa casa ou, bueno, ou no traballo, E sempre aquí foi máis fácil, foi como deixade o logo arriba, deixade este logo, estas son as posibilidades de tipografía. Básicamente, utilizade sempre a mesma tipografía e ide sobre seguro, non ten moito máis neste caso. E logo, na parte dos cartazes sí si que foi un pouco diferente, porque sempre utilizan o mesmo, con a mesma información, que é o típico cartaz que, pois, pois pola vila para que a xente se, sa, eh, saiba que que son un negocio e xa está, e fixino eu. Pero este é un caso de ver, por exemplo, aquí introducín dous elementos que son as carotas estas de fondo, non sei se se ven, pero hai dúas carotas aquí. É o exemplo de cando unha persoa que se, que se dedica a isto pode ir, e improvisar e dir, vale, teño, é dicir, teño un, un novo contido visual, como podo facelo diferente, pero coere, con a coherencia visual. Bueno, iso cando non é diseñador é un pouco máis difícil, por iso normalmente a xente lle digo Hazlo simple e irá mejor. Pero, como aquí podía facelo eu, pues, fixe o diseño directamente e fixen estes dos causos tamén para que explicarles como pode funcionar as cores un sobre outros, o que teñen que utilizar o que non teñen que utilizar. Como vos digo, eu grabo un vídeo, explico todo isto para que o teñan. Este é o resumen moi resumido, pero para que veades como hai un pouco a aplicación. Ao final, o que fixen é non liarme moito tirar todo o rato da mesma tipografía eh, tipografía, logo e cores e pa diante, vale? Bueno, ata aquí o exemplo é un pouco a explicación. Agora deixevos vos alguns consellos que de verdade que vexo en cada proxecto unha, unha outra vez e penso que, que son útiles. O primeiro, eh, está ben ter unha identidade básica eh, pero que estexa ben plantexada. E quero dicir con isto, perdón, Tomando o exemplo que vos ensinaba da, da escola de teatro, eu cando a fixen, a pesar de que era moi básica, pensei, vale, teño que pensala de maneira que logo esta xente lle poda ser o máis versátil posible porque é probable que non podan invertir próximamente en cousas. Entón, ás veces esperamos pagar unha identidade como que plexa que nos explique todos os casos posibles, E tengan un documento llegante, etcétera, etcétera. Eso es más caro y e más difícil de comprender, y e no siempre hay falla, falla. Depende un poco del proyecto. Así que se te des una identidad. Si tienes que invertir en alguna cosa, que se echen una identidad, que sea básica, no ambos liedes eh, o que os decía, la identidad que os mostré aquí era incluso compleja porque tenía bastantes colores y e bastantes tipografías. Puede ser ainda más sin pero que esté que pensada para los tipos de contidos que tedes que utilizar, que é o que finxe. Eu a pregunta dos contidos fixen antes de comenzar a, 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 identidade. Pregunteilles para que a necesitaban, ¿no? porque se me pedían un logo, pois era porque o necesitaban para algo. Entón, foi cando pensei, vale, co briefing que me deron do que querían, que tamén é iso, non querían bueno, un tipo de identidade concreta, como podo facer para que non se un lío para eles? Porque querían o camaleón, e se facía moi complicado, non xe xe a servir en fondos deste tipo ou deste outro tipo, e eu así, así que se tedes que invertir nunha sola cousa, probablemente nunha identidade, aínda que básica, ben pensada para os usos que necesitades, é a clave da coherencia visual. É moi difícil ter unha coherencia visual se non tedes clara a identidade e os elementos gráficos desa identidade, sobre todo no que se refire a relacionar os contidos coa marca. Vale, e penso que o consello máis importante que vos podo dar neste relatorio. Otro error bastante frecuente es: bueno, eh, si os, os demás les serve, bobo Canvas, plantilla, repito, eso está guay, porque si una plantilla de Canvas, estará bien diseñada. Está bien, podéis lograr una coherencia visual, dos contidos, pero no lograréis pertenencia a marca, porque hay mucha gente que utiliza lo mismo. Si os va mucho las tendencias, o demasiado, copiades mucho que falla otro. pode haber un o feed de Instagram, pode ser lógico e coherente, pero ninguén o relaciona contigo. Por iso que se faz o so que fa todo o mundo, o todo o mundo non será es alguén, será es calquera, que pode ser ti ou pode ser outro. Así que coidado con iso. A coherencia visual requiere constancia, que vos decía de iterar, a veces está a parte da xente que, que, que ten impaciencia, porque puxen tres, tres posts de blog e eh, non consigo coherencia, xa, con tres posts de blog non consigues coherencia, nin seo, nin consegues nada, vale? Entón, requiere traballo, non é unha cosa que se consiga dende o inicio, só so con ter a identidade, pero tamén requiere repouso. Se estades a cambiar constantemente a, ah, os elementos visuais, non creades a lógica eh, para o usuario confuso, porque non sabe se que cambiaste desde contidos, se que cambiaste desde filosofía, ou porque hai tantos cambios constantemente non tedes que ser constantes, pacientes e deixar que a xente aprenda a lógica que estades a crear. Vale? E por último, ai, perdón, agora. Se non podes invertir en nada, nen sequera unha identidade básica, se non podes invertir en que fagan a cousa, invertid en que vos expliquen como fa, facer a cousa en concreto. Vale? É, é como o recurso que sempre dou nos relatorios, é unha boa opción, vale? Se non podedes acceder, porque como os digo, sen unha estrategia, sen unha identidade previa, a, a, a visual é moi, moi difícil. E xa para acabar, quen é esta señora que dá consello porque, e por que me dá la chapa? Como vos decía, eu son Nora Ferreiro, son diseñadora de experiencias de usuarios e interfaces para proxectos responsables, iso quero dicir que son proxectos que lles gusta gañar diñeiro, pero tamén lles gusta facelo dunha maneira amigable coas persoas e co planeta. Como vos dicía, estou a estudiar historia por cousas da vida e dentro da comunidade de Wordpress traduzo ao galego, plugins temas e o que se tercie, coorganizo a mitad de Barcelona, porque é onde vivo agora, e son representante temporal da, do equipo de sostibilidade de Wordpress me podedes encontrar como unha ferreira en todos os, os, sitios, porque por sorte para min non hai moitas. Así que, moitas grazas. Bueno, Nora, eh, fantástica presentación. Eh, ahora abrimos un espacio de preguntas y respuestas. No sé si tenéis alguna, levantad la mano y os acercamos el micro. Yo te voy a, yo te voy a preguntar una cosa. A lo largo de la charla has empleado dos palabras que me parecen interesantes, ¿no? Consistencia y coherencia. Entonces, probablemente aquí haya gente muy experimentada, pues, por ejemplo como en Hawaii, ¿no? Y de repente eh, puede haber gente que es la primera vez que viene una workcamp o que nos, nos entonces te voy a pedir una receta, eh, un, algo súper sencillo, ¿no? Entonces, desde mi mm, eh, punto de vista, ¿no? Pues. Co ¿Qué coherencia visual? Tema de tipografías, por ejemplo. Tema de colores. Color principal, color secundario, que lo has contado. Entonces, una mínima receta de eso que has mencionado como lo mínimo viable. Vale. Mm, un segundo. <laughs> yo creo que en este caso, eh, tirad, no os tiras piedras en mi tejado, pero yo creo que la, la receta, lo primero, es la parte de que del contenido. O sea, el contenido es lo primero que tiene que estar claro. Tenéis que saber. ¿Qué hacer, sí, ¿no? y, y la constancia y la coherencia llegará de que los contenidos sean constantes y coherentes. Una vez que tú sabes de qué vas a hablar, eh, puedes saber cómo ponerle elementos gráficos a eso, porque entenderás el concepto. Entonces, para mí, primero es que el contenido tengáis claro cuál va a ser. Y después, um, para mí, la receta es que siempre uséis los mismos elementos para las mismas cosas. Los títulos grandes siempre van a ir en esta tipografía, el texto pequeño siempre va a ir en esta. Siempre. Establecer reglas. Sí, sí eso eh, es, eh, puedeis caer en el tema de que sea demasiado homogéneo, pero si no os dedicáis a esto, no os bien tanto con el resultado eh, y podéis trabajarlo de esta manera. Si ponéis reglas cada vez que esto, entonces lo otro es lo mejor que podéis hacer para la coherencia visual. Los colores, cuando sí, cuando no, ya es lo que suelo hacer. ¿eh? Uy, el rojo sobre este color, nunca, pero sobre este siempre. Os hacéis una chuleta y triunfada. Y luego ya iréis puliendo si os queda demasiado homogéneo o ese tipo de cosas, ¿vale? Pero es la manera de empezar. ¿Se anima a alguien a preguntar? Bueno, pues yo te preguntaría, por ejemplo, y ya cerramos. Eh, si nos puedes compartir una anécdota, por ejemplo, ¿no? No sé si sobre un desafío o algún fracaso o alguna pifia eh, que te gustaría pues, traer aquí como ejemplo, ¿no? O a ver, voy a intentar pensar. Eh, voy a intentar pensar sin ofender a nadie. <laughs> bueno, hay que querer a los clientes también. Eh, no, yo más, no, para mí sería una pifia, que es lo que os decía. En realidad es curioso, para, quizá para que os sentáis mejor. Yo, a mí se me da súper mal crear contenidos digitales. Y es una cosa, me cuestan muchísimo las redes sociales y me cuesta muchísimo crear cosas para mí. Y a pesar de yo dedicarme a esto y estar explicándoos esto, para mí crear coherencia visual sin caer en la repetición, para mis propios contenidos, es absolutamente imposible. Me, me resulta muy, muy complicado, es, es la incoherencia en este caso de, de este tipo de cosas. Pero bueno, supongo que trabajar para uno mismo siempre es muchísimo más difícil que los demás. Pero es como yo, sabría deciros a vosotros cómo lograr la coherencia en vuestras marcas, pero yo la mía propia no soy capaz. Bueno, lo dice el refrán, en casa del herrero cuchillo, Plata, sí, sí, sí. Lo, ¿no? A veces. Bueno, pues eh, muchas gracias, Nora. A vosotros.